Consello Local de Igualdade de Cuntis en representación do, do CPI, do, do Colexio Público da Cidade de Cuntis. Bo día, grazas por convidarme. Está para estar aquí, creo que é simple. Feme gracia, porque, por exemplo, eu con Chelo levo, decías que Chelo, bueno, tenía sí, un currículo e tal. Pois que Chelo, a mellor hai máis de 20 anos, estivemos xuntas xa no, no asociacionismo. Máis, decir, máis, porque ainda non máis, porque ten un fillo 24 anos, ainda non máis, ainda non teña fillo xuntas. Ela foi a miña presidenta nunha asociación en Mistura na Estrada e eu despois foi a súa presidenta tamén en Mistura na Estrada, creo, porque as dúas áreas tivemos no noso momento presidindo unha asociación, bueno, era juvenil de tempo libre, non? E claro, por exemplo, daquela, eu por exemplo non tiña, é dicir, tiña así inquietudes, pero non, que é unha cosa que creo que é importante, non? Tiña inquietudes co feminismo, evidentemente, non? Eu era así unha rapaza, pois eso, que era participativa e era activista, pero unha cosa que me faltaba, por exemplo, era a formación, non? Non tiña formación en feminismo. Ainda na teño, quero dicir, eu creo que é algo en proceso, non? No que nos vamos formando e vamos aprendendo ao longo de toda a vida. E creo que é importante, por exemplo, para o funcionamento do Consello de Igualdade. Creo que aí hai un punto interesante, non? Na historia que contou aí do Consello de Igualdade de Chelo, creo que hai un elemento importante tamén que fai que tamén explica que o está nel. Hai que, alguén ten que ir, non? É dicir, creouse o Consello de Igualdade por parte do Concello ao centro escolar no que eu estou e tocaba unha plaza e a xente tiña que ir. E tocou a mí, non me tocou a mí. A mí me pediron precisamente porque me sabían que eu tiña así, pois eso, era así, teña certas inquietudes pues, feministas e tal e cual, entón, bueno, e como vivo en Cuntis, pois vai te ti, que ademais, como vives en Cuntis, a ti mucho vai molestar. Hai que ir ás 9 da noite. Hai que ir a reunións ás 9 da noite, a ti, se poñemos a outra, ten que ir desde Santiago, ten que ir desde non sei. É dicir, isto tocou a min, como lle podía ter tocado a outra persoa, que eu creo que tamén é outro elemento importante. Eu creo que moitas das persoas que están no Consello Local están porque lles toca, porque ninguén máis quere ir, porque se sinten un pouco obrigadas, porque, pois, a elas, pois, eso, non? E é certo, eu teño inquietudes feministas, entonces a min, cando me dixen, xa, a mí non me importa. Porque si eu son as persoas que sí que van participar, non da vida da comunidade na que estás. Non? E eu, como é, onde... Un é de onde pase, non de onde nace, e eu, pois, toda pacer en Cuntis, pois, terei que facer parte de Cuntis, non? E ser parte de Cuntis. Pero eu creo que tamén hai ese elemento aí, non? Consello, que moitas das persoas que estamos porque hai que estar. E algunhas, eu, sí, é certo que eu neste momento da miña vida sí que podo dicir que son feminista e teño certa formación e conhecemento, non? Eu me colocaría incluso no feminismo radical, son moi radical feminísticamente, non? Pero, claro, non é, eu non estou, non estamos todas no mesmo lugar, non? Todas as integrantes do Consello Local non estamos todas no mesmo lugar. E iso creo que sí que é un elemento que é importante traballar. O mellor que podemos facer desde o propio Consello. Porque evidentemente, se non estamos todas no mesmo lugar, non todas vamos ter as mesmas inquietudes, nin sentir as mesmas necesidades, nin ver os mesmos problemas, nin ver as mesmas historias. Non? É un camiño o de traballar con a igualdade, o de formarse, o de aprender. Entón, eu creo que unha das cosas que nos toca, o mellor, desde o Consello Local, é traballar iso. Antes máis que facer... Ai, bueno, eu subimos o móvil para poñer o cronómetro, non tenho unha lista, unha lista, non? Entón, eu creo que un elemento que eu quería, non? Que pon a foto, a foto primeira que puxetes. Esa foto me interesa, esa foto me interesa. Eu últimamente sou moi crítica, eu últimamente estou moi enfadada con o mundo todo. Non é esa única. Estou así moi enfadada con o mundo todo, sobre todo cos espazos de participación, precisamente, que últimamente en todas as asociacións mixtas das que fago parte de varias, pois acabei tendo problemas, non tendo problemas, non? Pero si acabei tendo conflitos, sí,
precisamente pola maneira de funcionar esas asociacións, pola maneira de establecer as relacións, os poderes e tal e cual, porque en canto pois sobre a mesa un problema pois de perspectiva de xénero, un problema de xénero, a reventa, é dicir, acaba sendo a mala, acaba sendo a que tampouco son así as cousas, acaba vendo problemas, é dicir, cando ti colocas sobre a mesa, mira, temos este problema aquí na asociación, porque estades sendo machistas, misto, ou estades illándonos as mulleres, estades obviando este problema que hai de xénero, estades tal, xa, bueno, enseguida salta a cuestión de eso agora non importa, o que importa agora, pois eu estou nunha asociación de cultura, o que importa é a cultura galega neste momento, estás te ponendo contratos que non me ven a conto, estou nunha asociación pois, na Rosa, non? Que onde estaba vivindo antes, na asociación de embarcacións tradicionais, e que o que importa son as embarcacións, que máis da que xa non son as mulleres, os que tal, os que cual. Bueno, eu, nese sentido, últimamente, estou moi radical. Porque as únicas entidades nas que me sinto a gusto, casualmente, asociacións, son as que non son mixtas. Que sí, temos conflitos e temos problemas, que os hai, non? Pero últimamente, só encontro traballando a gusto en asociacións nas que formadas por mulleres implicadas en madeiras, non? Que non é unha asociación mixta, que é unha asociación mixta que os homens non lle interesa, entón acabamos sendo só mulleres, non? Estabas con arroba, era por lo menos. Sí, pero sí, implicadas e implicados no desenvolvemento, sí. Pero sí. Temos socios, pero non temos participantes activos. Activistas temos mulleres, nada máis, non? Por que? Porque as maneiras de funcionar non son esas. E aí eu penso que ten esa baza. Eu creo que o Consello Local de Igualdade xa acaba de decir chelo que é unha entidade institucional creada desde o Concello. Non? Está creada desde arriba e é institucional. E eu creo que está creada con maneiras institucionais. E unha forma que define esas maneiras institucionais en que está creada é esa hierarquía. Hai unha mesa ao redor da que nos sentamos todas, non? No, tu asiento está vacío. No. En la otra estabas allí sentada. No, ahí no estás. Estaba sentada que está allí. En la otra foto estaba sentada allí. Sí, no sé el sitio, Y cada uno tiene su sitio, su lugar, hay una presidencia, hay tal, está, es decir, o consello tiene una estructura jerárquica institucional. ¿No? Yo creo que algo que podemos aprovechar, como tú dices que no funciona. Que podemos hacer para destruirlo desde dentro. Quiero decir, evidentemente, é unha organización institucional que ten que ter. É decir, é igual que nos pasa nunha asociación. Cando creamos unha asociación, hai que poñer unha presidencia, unha tesourería e unha secretaría. Porque somos tres cargos básicos que ten que ter calquera entidade. Pero outra cosa que desde dentro funcionemos así. E o mellor desde dentro que podemos aproveitar é para funcionar de outra maneira. Non? Por exemplo, xa cambiaría o lugar ou a maneira de reunirnos. Non? É dicir, eu destruiría esa mesa, pondría un e faría un espazo asambleario, nas que todas tal. E, evidentemente, como todas estamos en distintos lugares, o mellor aproveitaría para saber en que lugares estamos. Porque nos fomos o primeiro día, non? Cando constituímos o consello, nos presentamos todas, pero nada máis. Eu non coñezo as minhas compañeras de consello. Non nos coñecemos e eu creo que é algo que precisamente é o que temos que incorporar as mulleres ao mundo da participación política e pública, o coidado. E o coidado está en coidar as relacións persoales, por exemplo. E non podemos estar xuntas nun Consello Local de Igualdade sen coñecernos. Temos que coñecernos unhas as outras. Entón, o mellor un dos pasos que temos que traballar é o de que o Consello se xa, antes de nada, un espazo de coñecemento. Creo que está dando é un espazo de encontro. Pois se empezamos por aí, que sexa un espazo de encontro, que sexa aberto, que non teña que vir só a representante desta asociación, independentemente de que a nivel oficial, agora se hai que un día votar algo, hai que sexa esa persoa, pero que a xuntanza sexa máis asamblearias, non? E que sexamos, pois eso, que non teña que vir unha persoa, porque non é super incómodo, non? Para unha... Casi sempre veñen dúas, as asociacións de mulleres casi sempre veñen dúas. Unha se senta na mesa e outra se senta abaixo. Pero aí xa colocas unha xerarquía, hai a representante e a tal, non? Entón eu creo que de entrada temos que, pois iso. E somos todas mulleres moi distintas, claro. Non xa se ve na composición, non? En idade, en estudos, en...
Entón, claro, isto pasa. Somos mulleres moi distintas, que vimos de espazos moi diferentes, ao mellor resulta que non temos nada en común. E non é verdade, é mentira. Temos moito en común, pero temos que sabelo. Entón, ao mellor tamén, o primeiro paso é coñecernos para descubrir e ao mellor facer, pois, eso, unha maneira de participar diferente e descubrir que temos moitas cousas en común. E a partir de aí, traballar. Eu creo que tamén, ao ser construído de arriba abaixo, non, o Consello Local, non parte das necesidades das persoas que... É máis, eu duvidaría de que moitas das persoas que fan parte ou facemos parte do Consello Local de Igualdade realmente sintamos a súa necesidade. Claro, porque ao mellor non a sentimos. E existe a necesidade, eh? É dicir, eu, hai necesidade do Consello Local, pero ao mellor o que temos que traballar é descubrir, non? Que esa necesidade que necesitamos. E entón, ya a partir de aí, sí que asistimos a reunión, sí que exiximos que faga cousas, sí que proponemos cousas, sí que tal, pero mellor sí, estamos, claro, porque hai que estar, ¿no? Porque non lo pedimos, e hai que ir, pero realmente non sabemos, non? A importancia que pode ter, ou a validez que pode ter, a utilidade que pode ter, non... Entón, eu creo que o que temos que facer, o mellor, é traballarlo, pois desde ese punto, ser un espazo de encontro, de coñecernos unhas a outras, descubrir que, evidente, sendo mulleres, vamos ter moitos puntos en común, moitas necesidades comuns, traballadas de distinto modo, evidentemente non se vai traballar igual pois, na asociación de mulleres rurais que na escola, pero sí que vamos ter un punto aí de encontro e de apoio. E eu creo que pode ser útil, pero que hai que darle unha volta nese sentido. E utilizar o que a construción institucional moi patriarcal para darle unha volta desde dentro e desde dentro construir outra cousa diferente na que precisamente a nosa forma de participar políticamente se xa cuestionar a participación política, porque participación política non é xuntarnos tres meses e facer un relatorio de actividades, é facer outra cousa. E introducir aí, sobre todo, eso, coñecemento, cuidado e cuidar as relacións entre as persoas. ¿No? E eu animaría, eu creo que hai puntos a favor, temos moitos puntos a favor e o feito de sermos un concello pequeno con tan poucos de 5.000 habitantes ou menos é unha potencia nese sentido, porque precisamente esa parte do cuidado do coñecemento nos pode axudar nese sentido. O feito, por exemplo, de ter só un centro educativo coa Escola de Arcos, pero que hai, bueno, establecendo aí unha relación é unha pasada porque en teoría temos o 100% da poboación infantil e xuvenil no mesmo espazo para intervir, para recoller, para inquedanzas. Eu teño un grupo de alumnas grandes moi inquedas, por exemplo, a nivel de na cuestión dos feminismos. Entón, eu creo que son xente que pode ir, non ten moito que aportar e moito que decir. Eu creo que teño moito que decir. Non? Entón, eso tamén se pode aproveitar, que son potencialidades que temos como e temos a potencialidade dese 8 de marzo pasado. Aquí en Cunt se está vendo concentracións. Está vendo concentracións, por tanto, hai inquedanza. Hai inquedanza por este tema, no tema da igualdade e por os temas do feminismo. Creo que precisamente o que pode facer o Consello Local é aproveitalo. E aproveitalo como? Publicitando, por exemplo, as reunións, facendo as abertas. É dicir, evidentemente ten unha constitución oficial, que é esa que vimos aí, pero unha cousa que ten esa constitución oficial e outra cousa que aproveitemos ese Consello Local para facer outras cousas, non? E, por así decirlo, para revolverlo desde dentro. Entón, eu faría convocatorias abertas, non? Facer asamblear e unha participación, faría con dinámicas máis participativas. É moi duro chegar a un espacio e se digan, que propós? A ver, veña, ideas. E claro, te quedas así e dices, como que ideas? Bueno, pero xa se supón que tenías que te traer, quero decir. Tens que sentirte parte. Si na tua aldea ou na tua asociación traballas cousas, xa, sabes, xa levas un pouco... Tens que sentirte parte de algo para te verte a falar en alto. E xa, entre as mulleres, o sabemos de sobra, porque somos expulsores de moitos espanhos. Claro, entón, xa non se pode... Hai que traballar, non podemos... Estou... Cántame. Bueno, ahora ya pasamos. Sí, bueno, ahora que pasen, aplausos, ya está. No. Podemos esa
sabemos facer as cousas de outra maneira, que eu creo que é mellor, e o cuidado, e a mí gusta me utilizar unha palabra que é o cariño, non? Que tan denostada e tan despreciada e tan... Sí, pero aparte da solidaridade, que iso é o respeto e o recoñecemento, desde o cariño, de cuidarnos con cariño, non? A pesar das diferencias e tratarnos con cariño e ao mellor ese espazo tan xerarquizado non se presta, non todas as mulleres, non todas as persoas necesitamos a mesma cantidad de confianza ou de cariño para, eu veño aquí e falo e digo eso. Non todo o mundo, non entender que hai xente que vai a necesitar que ti lle des máis facilidades, máis confianza, máis cariño, para que se atrevan a chegarte a súa proposta realmente, non? E que fai falta o mellor, xusto, máis cariño. Verdades como puños, baixo o punto de vista. Primeiro, eu tamén son feminista radical. Creo que non hai outra maneira de ser. Ou vamos á raíz do problema, porque non somos radicales de romper cristales, que a veces se interpreta así, sino que somos radicales de ir á raíz do problema. Dixeche verdades como puños en canto a estrutura. Eu participei o primeiro día na reunión, cando foi, para as escolleras, exactamente. Eu estuve aí que estaba representando a Asociación de Veciños e máis a Terra Termal, a Fundación. E vi moitísimo interés en... Entonces, vamos, eu chamo, pues mira, eu xa participo en 50.000 historias, mellor que haxe interés, veuse moito interés en participar. Entonces eu, bueno, pois a xente que se propuxo, lógicamente apoiamos, o resto que xa estamos en 50.000 cousas, podemos un paso atrás. E ora vexo que, porque se ve que non están participando, non? Algo pasa, por suposto que, vamos, cambiar de estrategia, porque senón está clarísimo que algo pasa. E que ese non é o modelo feminista de debate, eso está clarísimo, porque non é nada cercano, crease como unha barrida, eso. Pero o problema principal, eu creo que é a falta de perspectiva feminista, ou incluso perspectiva de xénero, son diferentes, non forman parte, porque falta formación das persoas que quixeron, estar no Consello, non? Que se propuxeron e que, pese que teñen interés, senón non se presentarían, non así. Que pasa? Que o mellor falta esa formación, como ben decías ti, hai diferentes niveles de implicación, porque incluso de sentimento, porque non tendes o mesmo sentimento todas as que estades, o mesmo grado de implicación. Entón, non será cuestión de formación tamén, de que desde o Consello se profundice nos objetivos nas estrategias que tendes marcadas no Consello. Eu utilizaría o Consello para iso, claro. Eu utilizaría o Consello precisamente para reflexionar sobre os sobre cuestións básicas que nos afectan. E aí é onde, porque só aí é onde podemos descubrir que sí que temos intereses comuns e necesidades comuns. Pero se non facemos a reflexión, se sigue eso, se sigue sendo unha reunión simplemente de lectura de memorias, propuesta de actividades e tal e cual, non hai esa reflexión que nin sequera falo de formación. Eu creo que sendo un espazo de reflexión común, que claro, ten que ser guiada, no fondo acaba sendo un espazo de autoformación, porque todas sabemos de sobra que cousas nos fan, é dicir, en cando estamos discriminadas, en que en que espazos son máis duros, que espazos, sabemos o que pasa moitas veces, pois... Eu, en plan reflexivo, vale, eu non coñezo particularmente a situación do Consello Local de Puntis, nin do Plan de Igualdade, nin efectivamente, polo tanto, falo en genérico. Pouco desde a experiencia o veo en outros lados. Eu teño a sensación de que a posta en marcha dos plans de igualdade na maior parte dos concellos pequenos, ao final acaba sendo
unha vontade política que en moitos casos se desenvolve con maior ou peor acerto e se acaban constituindo os consellos locales da muller, donde acaban participando as mulleres, moitas veces porque toca, porque hai xente aquí, e non acaban sendo esos espacios constructivos. E, sin embargo, eu creo que de fondo si hai unha riqueza de que se quere facer, porque tú seguro que no teu cole tes moi claro que é o que quere facer, e probablemente calquera desas mulleres que está aí en ese consello, no seu espacio particular de xestión, na súa asociación e tal, sabe perfectamente o que quere facer. Entón, eu creo que o problema está no paraguas, é que os consellos galegos, os consellos das mulleres, non dan realmente espacio para desenvolver eso. E non o dan, entre outras cousas, porque son esos espacios concebidos desde arriba, moi piramidales, as mulleres son o noso espacio natural, pois tampouco é ocupar o espacio público. Entón, vamos un pouco ali, a veces, como a cumplir o requisito, non a formalidade. Non somos capaces de sumar esas cousas que realmente si percibimos no noso entorno máis pequeno. Entón, eu non sei se o mecanismo é que sea un mecanismo menos institucional, menos jerárquico e máis asambleario. Non sei se ese é o mecanismo. Pero que se teño clara que non funciona, porque eu teño visto concellos donde tamén van polo segundo e polo terceiro plan de igualdade. Se supón que o plan de igualdade nun concello que ten que abarcar transversalmente a todas as políticas municipais e despois que chegues e vexas, por exemplo, por poñer un exemplo, os orzamentos do concello e vexas que lle dan máis diñeiro á sociedade de caza que ás asociacións de mulleres, pois algo ha fallado. Levarás o cuarto plan de igualdade, pero non estás enterado de que va isto. Entón, quero dicir, hai moito que construir desde un espacio onde realmente participemos e entendamos que o que eu teño é unha miña asociación, é algo que pode aportar aí, que pode axudar a construir, e iso é educacional, pero non só en esa parte, que na outra parte tamén, na parte institucional que crea ese organismo co ánimo de cubrir un espacio, tamén hai moito que educar. E tamén o que pasa a veces é o efecto reacción. Se tens un consello de participación das mulleres donde realmente participan e están poñendo cousas que van un pouco en contra da dinámica política municipal de quen lle toca mandar, ao final donde se meten o freno do outro lado. Por tanto, que é dicir, fago a modo de reflexión no sentido de que non creo que pasen puntis nada distinto que non este pasando en moitos outros. Bueno, pasaba distinto, que moitos da redonda non teñen nada. Sí, ni sequera, pues eso, para asistirles a sensibilidade institucional.